Hai 20 anos que empezou isto, 2 anos se parou polo tema do COVID, pero este é a 18ª edición de Sementeira Música. Recuperar a tradición dos nosos avós e pais que antigamente facían a labranza, a sementeira do millo durante o mes de maio, se xuntaban na finca varias familias e facían durante todo o día o que era a labranza e ese é un poquinho iso, recuperar eso. É un fin de semana con bastantes actividades, non? Que no cal empezamos xa no día anterior, no sábado, con concertos e música tradicional polo recinto, pasar rúas, e o domingo, pois, o domingo é cando empezamos co tema da labranza, dos bois, e ir labrando e facendo a sementeira. Despois ofrecemos tamén gastronomía, ofrecemos as agrolimpiadas que se vai pola tarde, un pouquiño de todo. A realidade é que é unha festa tradicional que mezcla cultura, música, tradición, xogos pos nenos. O ambiente sigue sendo a xente, anímase a vir, pese a chuvia, veñen con botas, veñen caracterizados. O ambiente sempre é moi animado, sempre ambiente festeiro, gaiteiros, música tradicional e música de folk galega. Fernando Romai e máis eu os únicos que xa estivemos aquí e fomos pregoeiros. Somos pioneiros desta festa, esta vez volvemos con moito. Así que, que significa para min? Pois estar na casa. Esta boa festa, así que pode pasar calquera cousa. Yo repito, entonces, pues bueno, es una alegría, es como volver a casa otra vez, porque una vez que vienes una vez ya te sientes aquí. Facer grandes eventos que son unha referencia no ámbito cultural, musical e social. Recomendovos a todos vir, por suposto, a festa cada ano a Sementeira no segundo fin de semana de maio, porque aquí, de verdade, que vai ser unha gran sorpresa para todos, porque non vos vades a aburrir.